Un milenio de silencio. O mal nunca é banal. Campos de concentración do mal de Mauthausen e de Gusen, matadoiros sacrificiais, exterminio por condición xudía ou por causa antifascista dos pobos libres de Europa para os que o mal nunca é banal. Traballos forzados en réxime de escravitude na canteira da extenuación. Cargar grandes pedras de gran máis pesadas que a supervivencia, subindo 186 chanzos pola escalinata da morte, ata guindarse polo suicidio inducido ou polo sadismo acosador, como as púas e as descargas dos valados eléctricos de arame. O mal era unha explotación, o mal nunca é banal. Celas de castigo e de tortura ata asasinar de fame, sede e desespero. Flaxelacións ata matar a carne viva coa fusta da violencia e da humillación. Duchas xeadas e mergullos prolongados ata a extinción por hipotermia. Masificación infrahumana ata minar toda a convivencia e dignidade. Divertimentos de crueldade inconcibible ata no peor inferno imaxinable. O mal era un terrorismo. O mal nunca é banal. Fusilamentos selectivos, tiroteos masivos e aforcamentos individuais. Inxeccións letais para aforrar o esforzo de liquidar a golpes. Experimentos médicos e sangrado de corpos para aproveitar seu sangue. Cámaras de gas móviles en camións con tubo de escape dirixido ao interior e cámaras de gas estáticas onde se agonizaba en grupo ata abafar. O mal era unha economía, o mal nunca é banal. Decenas de miles de presos mal aviados para fabricar armas, municións e pezas de metal, ou explotar minas e canteiras mentras eran útiles e despois inmolados como material de desfeita, incluindo mulleres violentadas e criaturas famélicas. O mal era un negocio, o mal nunca é banal. Miles de antifranquistas atrapados en Francia, enfermados, torturados, asasinados e cercados con muros de horror e arames de espiño no chamado campo dos españois en Austria, malia ser apátridas por estar a súa patria usurpada. O mal era un saqueo, o mal nunca é banal. Portaban dende 1940 o triángulo azul con tres beiras da esperanza, a da independencia, a da xustiza e a da liberdade. Estaban no campus redutible dos con razón tachados de inimigos políticos incorrixibles do Reich alemán, contra o que dende 1936 foran os primeiros en loitar. O mal era unha invasión imperialista, unha conquista calculada. O mal nunca é banal. Cóntase que cando morreu o primeiro resistente español, os seus solidarios compatriotas, xa ben organizados, gardaron un minuto de silencio. Eles fixeron e agacharon as fotos da infamia e eles recibiron os aliados coa pancarta "Los españoles antifascistas saludan a las fuerzas liberadoras". Resistiron porque sabían que o mal sempre comeza por combater a esperanza, que o mal nunca é banal. Adoitaban gardar un minuto de silencio irredento por cada vítima da máis absoluta barbarie do nazismo. Por iso, eu ofrezo agora un milenio de silencio por cada resistente que loitou con esperanza, sabendo que o mal, como o ben, nunca é banal.